Vilanova dos Infantes, no concello ourensán de Celanova, celebra hoxe o Día Grande da Virxe do Cristal, unha das imaxes marianas máis pequenas do mundo, tan só 2 centímetros, no interior dunha peza de cristal macizo. A talla orixinal leva 10 anos desaparecida, Bea. A que hoxe sae en procesión é unha réplica orixinal, desapareceu en 2015 tras o crime que lle custou a vida ao párroco de Vilanova, don Adolfo Enrique. Dende aquela nada se sabe dela, pero a súa historia segue intacta, unha historia que se remonta ao século XVII, a devoción por ela tamén. Coñécese como a pequeniña polo seu reducido tamaño, tan só 2 centímetros no interior dunha cápsula de cristal macizo de pouco máis de 4. A súa historia remontase á primeira metade do século XVII, cando atopou un labrador. Nestes campos, un señor que a encontrou e pesáballe e tirou con ela. Recolleuna despois unha pastorciña que lla entregou o párroco de Vilanova. Sorpréndese e o que fai é levarllo o herrero. O herrero, como máis técnico, intenta examinalo, intenta mirar que hai dentro daquele cristal. E que fai? Bueno, dalle un martelazo, non? O cristal escacha un pouquiño vese unha pequena fisura nun lateral, na orixinal, claro. Chega a Madrid, á corte, a oídos do rei Felipe IV. E que fai este home? Pide que a Virxe se trasladada alá para examinar ese cristal, non tan curioso. Non lle atopan explicación e comezan a rendirlle culto ata que en 2015 o párroco de Vilanova, que custodiaba a imaxe, aparece morto e a talla desaparece. Encargan entón unha réplica. Cando quixemos facer a imaxe repetida, despois de recorrer moitas partes do mundo por teléfono e preguntando onde podían facermo, nadie se atreveu a facelo, senón que se fixo en vez de cristal de metacrilato. Para min é igual. O sea, perdeuse porque a levaron, claro, efectivamente. Para nós don Adolfo foi unha persona moi importante. Un crime que segue sen resolver, pero a réplica da Virxe concentra cada ano a moitos fieis que a acompañan en procesión ao encontro de San Sebastián e San Roque, rememorando a súa intercesión durante unha peste. Que a Virxe orixinal, cando se producía ese encontro, púñase como de negro, o sea, a luz a través daquele cristal facía que o manto azul que tiña, orixinal, se puxera negro, e contase que en recordo daquela xentiña que morreu na peste. E ali onde fan o encontro parece ser que empezaran a curar. Entonces, algo ten. Tanto que cando se chega ali todo o mundo chora. Un encontro que remata cos danzantes de Vilanova representando os seus tradicionais bailes gremiais en homenaxe á Virxe.